E non todo van ser alcaldes na comarca na Bisbarra do Ribeiro, tamén temos alcaldesas. Con todos vostedes, a alcaldesa de Celle, Rebeca Sotelo, que nos vai contar un poquinho como está vivindo esta feira do viño do Ribeiro. Pois é unha alegría estar como a todos os anos aquí, nesta 63 edición. Esperamos que nos veña bo tempo, como o doxe, xa que, bueno, achaca con un pouco de chuvia, que esperemos que non veña, animar a toda a xente a que veña a pasar uns días especiales aquí na comarca do Ribeiro, especialmente en Ribadavia. A nosa alcaldesa de Celle vive a feira de forma totalmente diferente. Especial, por qué? Primeiro, porque a alcaldesa, e segundo, porque a adegueira, adega, bodega Cotarelo. Exactamente. Que este ano levamos colleita nova, algo do ano pasado. Sí, temos algunha botella do ano pasado, pero bueno, vimos aquí estrenando unha nova colleita de Cotarelo e deseamos que lle guste a todo o mundo. Está super ilusionada ampliando o mercado coa bodega, verdade? Sí, bueno, somos unha bodega moi pequeniña, que empezamos con moi poucas botellas, vamos expandindo cada ano e estamos moi contentos de ir abrindo o mercado tanto en España como fora de España. Aparte, o Concello de Celle é puramente vitivinícola. Pois sí, que aproveitar tamén para dicir que temos a nosa festa do viño o 6 e 7 de junio, que esperamos que se anime a xente a vir e que vos esperamos a todos en Celle. Moitísimas gracias por todos os veciños e veciñas de Celle e do Ribeiro, ese brindis con a alcaldesa Moitas gracias. desta localidade, Rebeca Sotelo.